Saqueina máis que nada porque é máis cómoda a hora de transportarse por Ribeira, mesmo para ir ao colexio, que imos en autobús e todo, pois é máis cómodo en vez de ter que andar con cartos ás voltas. Pois que é máis cómoda para desplazarse e recoméndolle aos estudiantes así que a saquen porque afórranse moitos cartos e aparte pois é como algo que se pode usar diariamente, sabes? Inaya e Natalia son únicamente dous exemplos dos 650 mozos que en Ribeira xa disfrutan das vantaxes de tarxeta Xente Nova, que vén de poñer en marcha recentemente a Xunta, que permite que os menores de 21 anos poidan viaxar gratis no transporte público por toda Galicia. A cifra elévase a máis de 1000 se falamos de toda a comarca do Barbanza. A día de hoxe son 650 mozos de Ribeira que dispoñen desa tarxeta Xente Nova, 1160 mozos de toda a comarca do Barbanza que dispoñen desa tarxeta e, polo tanto, todos esos mozos de menos de 21 anos poden desplazarse non só entre os concellos da comarca do Barbanza, senón entre as cidades, entre Santiago, cara Pontevedra, cara a Coruña, polo tanto é unha conquista social da xente moza en Galicia, un revulsivo para utilizar o transporte público, un transporte pois máis limpo, máis sostible. Segundo a conselleira, que hoxe se achegou a Ribeira para comprobar o funcionamento desta tarxeta, a iniciativa supón ademais un importante aforro de cartos para as familias. Estamos a falar que un mozo de Ribeira que se desplace pois todos os días a estudiar a Santiago, pois pode aforrar nese curso de 9 meses, dun ano, no curso lectivo, pois 1.800 euros ao ano. O alcalde Manuel Ruiz destacou tamén a importancia desta proposta da Xunta, que no caso de Ribeira e grazas ao convenio de colaboración asinado tamén coa Xunta, aporta tamén outras vantaxes, o poder beneficiarse a veciñanza de outros descontos nas viaxes no transporte urbano. Ser o primer concello que pudemos firmar un convenio que a propia Consellería permite unha rebaixa moi sustancial no prezo do que é o transporte no noso municipio. A tarxeta forma parte do Plan de Modernización do Transporte Público en toda Galicia e dende finais de maio presta xa cobertura aos 313 concellos galegos.